Rianxo acolle dende o pasado sábado unha nova edición da Feira do Libro. Trátase dunha actividade organizada pola Federación de Librarías de Galicia en colaboración coa Xunta de Galicia e Deputación da Coruña, que se está a converter xa nun referente cultural na vila. O alcalde Julián Bustelo, xunto co presidente da Federación de Librarías, Ramón Domínguez, foron os encargados de inaugurar o evento. Para a Federación de Librarías de Galicia e para os libreros galegos é sempre un motivo de ledicia, non? Estar en esta feira para nós, ademais, como todos sabemos, Rianxo é un dos epicentros, digamos, da nosa literatura, non? E digamos, un lugar con esta maxestosidade, non? Un lugar realmente especial para nós estar aquí. Quero agradecerlles en particular aos libreiros e libreiras que fagan un esforzo de acompañarnos e trasladar as súas librerías temporalmente a esta Alameda. Eles non só viven os libros, senón que tamén viven dos libros, do cara a cara, do comercio de proximidade, polo que é labor de todos e de todas apoialos nesta labor. Este ano actuou como pregoeira a escritora Arantxa Portavales, que reivindicou a importancia dos libros e da lectura. Un acto que nos ten que servir para lembrar a importancia dos libros, de reivindicalos máis aló do mero instrumento de lecer que son, e que o son, que sempre me gusta reiteralo. Pero, ademais, a escrita para min é moi simple, non é máis que o acto de contar a vida. Así a concibo eu. A literatura é o xeito de deixar a pegada no mundo para contarlle aos nosos descendentes, aos que aínda non están aquí, quen fomos, quen somos agora, para que lembren como debemos ser e para que atopen sentido a como serán eles. Como en edicións anteriores, na feira participan un bo número de librarías chegadas dende diferentes localidades galegas, así como tamén da propia vila. Prolongarase ata mañá martes, aproveitando a xornada festiva do Día de Galicia. Durante estes días realizáronse máis dunha dúcia de presentacións e sinaturas de libros, pero tamén outras actividades, como as sesións de contacontos ou actuacións musicais.